Dende nena, Fátima Pego formou parte de coros infantís e participou en concursos musicais na Televisión de Galicia. Ese amor pola música herdou de toda a súa familia, na que destaca a cantareira e pandeireteira Xosefa de Bastavales, que percorreu o mundo con Manu Chao. Deste xeito, en 2005, Fátima Pego entra no mundo das orquestras. Primeiro en Suavecito, que logo se chamará Palladium, e despois na París de Noia e na Panorama. Tras 20 anos neste sector, anunciou a súa marcha das orquestras. Agora ben, seguímola vendo no escenario e, sobre todo, na televisión, onde traballa de reporteira en Hora Galega da Túbega. Falamos con ela na Escola Unitaria de San Pedro en Compostela sobre música, televisión e tamén sobre a nosa lingua. Tivena sempre comigo a música tradicional, é dicir, eu dende pequerrechiña escoitaba a miña avoa cantar, tocar a pandeireta. Nos uníamos como podíamos, porque non sabíamos tocar, nin as cantigas, pero pouquiño a pouco, pois eso, fomos pondo en contacto, víamos chegar xente por ali que aparecía na casa da miña avó, que cos anos sabías quen eran, pois Xurxo, Pinto de Herbón, cantidad, bueno, Manu Chao, o sea, que para nós eran pois, uns señores que aparecían porque nós éramos cativos, estábamos medrando constantemente vencellados á música tradicional sin sabelo, porque para nós, o sea, non había ese concepto de música tradicional, sobre todo cando eres máis pequena, música tradicional ou música moderna. Era música, e na máis era a música que facía a avoa. E para min foi parte da miña infancia, medramos con ela. A outra avoa tamén era cantereira, pero non a mellor de cantar para a xente, senón de facelo ali cando estaba pois debullando ou facendo calquera tarefa, tamén cantaba. Meus pais sempre foron amantes da música, os meus primeiros concertos foron no Patín do Hórreo co millo na man. Ela facía porque lle nacía e gustáballe ver esa xuventude que quería cantar con ela, que quería aprender dela. Pois eu lembro a chegada de Manu por ali como a quen non quera cousa, coñecéronse, houve un feeling brutal entre os dous, era unha cousa increíble porque é unha muller que nunca saíra da aldea, unha persoa que estaba acostumada a viaxar polo mundo adiante, confluíron nun mismo punto do universo e había unha química brutal entre eles, o sea, había aí unha conexión que se miraban e brillaban os ollos aos dous, era unha cousa un pouco estratosférica, e como esa conxunción dou cousas super bonitas. Por suposto non sabía a repercusión mundial que tiña Manu nese momento, pero ela era un hichiño como outro calquera que viña por ali pola aldea. E logo eso, pois penso que ese feito de que a convidasen a subir a un escenario, para ela eu penso que era unha artista innata, sin saber, o que pasa é que as circunstancias da vida non lle permitiron chegar a eclosionar como a mellor a ela lle gustaría. Houve aí como unha fase que quedou un pouquiño aí en stand-by, parado, que era como ou eres tradi ou eres moderno, pero non acabábamos de conxugalo ben. Agora está de moda ser tradi e iso é fantástico, porque é un xeito, a miña xeración, por exemplo, que fomos xeración de Xabarín e de estar vencellados á terra a través dos debuxos animados, da lingua, houve unha época, penso que de desconexión moi triste desa realidade entre os rapaces e as rapazas, e agora penso que volve a confluir e agora volve a estar de moda falar galego, penso eu, teño a confianza, volve a estar de moda a facer música tradicional, a xente nova, gustalle ver eses novos grupos, eses novos artistas que traen o tradi e o confluen con outros sons, con outras formas de cantar, con outras formas de vestir, de cantarlle outras cousas diferentes que non sexa pois o amor ou o desamor. A música xa levaba nas veas, teño clarísimo, dende pequerrechiña, apuntábame a canto concurso de canto iba a clases, o sea,
eu quería chegar a ser cantante. O que pasa é que, bueno, é como ese soño que pensas que nunca vai chegar. Plantexouse-me a oportunidade de cantar nunha orquestra, eu estaba estudando xa a carreira, e era unha boa forma tamén de pagarme, de axudar a meus pais a pagar a carreira. E, bueno, pois mira, canto uns anos aquí na orquesta, e logo xa sigo o meu camiño profesional por onde me leve. Pero claro, un ano enganchas con outro, e así pasaron 20 anos de orquestra en orquestra, que parece pouco, pero sempre me gustou compaxinalo con outras cousas, non quixen deixar de lado a miña parte do audiovisual, porque quería que fosen aí da man. Tiven a sorte de que pasei por varias orquestras, algunhas delas máis coñecidas, outras non tanto, pero sí que pasei polas que hoxe en día están consideradas as mellores de Galicia, e a verdade é que foi unha experiencia maravillosa, foi unha escola de música, foi unha escola de vida, coñecín a xente de todos os lugares do mundo, viaxamos por toda España, e ao final, pois, para mí foi unha experiencia brutal, que gocei moitísimo e da que saquei moitísimas cousas positivas. Ao final, as orquestras reproducimos un pouco o que a xente espera escoitar de festa, non? Entón, penso que sí que faltaba o que dicía antes, faltaba un pouco nesa época, fai uns anos, 10, 15 anos, ao mellor ese punto de que houbese unha música que ao mellor que a xente lle gustase escoitar de festa en galego. Non chegaba ao mellor do xeito ao gran público da verbena ese tipo de música. Había o momento música de baile, música de chumba chumba, o momento rock e o momento galegas, que era tiririri, tiriri, tiririri, sabes, que te ibas a Ana Quiro ou a Pili Pampín ou a, sabes, así, a Xil Ríos, e xa, era como un momento exclusivo de botamos isto e xa está. E entón, houbo sí que agora un salto, e agora sí que se cantan as tanxugueiras, agora xa está empezando a entrar fillas de Casandra, a Micaela, é dicir, porque a xuventude quere esa música. Foi unha asignatura pendente en moitas orquestras dedicarlle máis música en galego, porque sí que é verdad que nos comunicábamos coa xente en galego, na festa falase galego, a maior parte das persoas que se comunican, pois, os presentadores das orquestras, neste caso Lito ou Blas ou xente que tal, sí que falan galego, pero logo a música é maioritariamente en castelán. Todo, prácticamente, as letras en xeral da música hoxe en día, sobre todo do reggaetón, son moi machistas. Se es para escoitar algunhas, xa directamente che pon explícito, porque fan alusións brutais que a mí me parecen, é dicir, vai máis alá da liberdade de expresión. Para o meu xeito de ver, hai formas de dicir as mesmas cousas moito máis artísticas, por dicilo así. Entón, que pasa? As orquestras ao final reproducen ese tipo de música. Que son machistas, sí, por suposto, pero que xa o inicio é machista, é dicir, xa cando sae nun videoclip ou escoitas en Spotify ou en calquera plataforma, xa ves ese contido machista clarísimamente. Logo reproduces nas orquestras, por suposto. Que as orquestras teñen moitos tics machistas, por supostísimo. Ainda hai moito a muller como figura bonita, tamén o home, porque moitas veces entramos neso e sí que existe, pero bueno, cada vez vemos a máis rapaces pois sin a camiseta, para que as rapazas tolen ali cando se sacan a camiseta, pero é un pouco reflexo tamén do tipo de espectáculo que hai polo mundo. Hai como un doble raseiro e as orquestas todavía se siguen a sentir como un tipo de espectáculo de segunda con respecto a outros. É dicir, canta nunha orquestra. Eu eso noteino moitísimas veces. Dicir, ti és cantante de orquestra. E digo, tú non sabes o que é ser cantante de orquestra, o que implica ser cantante de orquestra, o sacrificio. Falo de cantante porque eu son cantante, refirmo a músicos, técnicos, toda a equipa que conleva unha orquestra, que, por exemplo, no caso de Panorama, son alrededor de 50 persoas. Entón, estas persoas actúan todos os días, 3 horas, viaxan en autobús, non teñen ninguna das comodidades que teñen moitos dos artistas que vemos en festivais e demais. Rematas hoxe aquí, tes 3 horas de viaxe ata o hotel e mañán volves a actuar ao mellor a 300 kilómetros. E entón, tratar como despectivamente pareceme moi injusto, porque o sacrificio que conleva subirse cada día ao escenario dunha orquestra é brutal. É certo
certo que os galegos e as galegas penso que levamos a verbena un pouco no ADN, en maior ou menor medida depende das veces que foras ao patrón durante a tua infancia, sabes? Penso que si tú és, por exemplo, penso que a xente que somos de aldea estamos moi vencellados pois eso, a festa da nosa aldea porque a mellor foches da comisión ou tiveches que botar unha man na cantina ou tal, entón é como que levamos moito esa sensación de verbena na pel. As orquestras levantan paixóns. E como todo o que levanta paixóns, levanta os amores incontrolados e tamén a odios e rancor e demais. Entón, hai como as dúas vertentes. Hai quen adora hasta o infinito e non se idolatra e ás veces pois non entendes moi ben porque che queren tanto, e logo tamén hai xente que de balde che ten, pois eso, xenreira ou que eso non vale para nada. É indudable que, por exemplo, orquestras como París de Noia ou Panorama moven milleiros de persoas, entón eso xa non está nas nosas mans, eso non o forza ninguna orquestra, eso é espontáneo, porque as verbenas vai quen quere, e quen non quere non vai. O ano pasado, Panorama por primeira vez foi a Murcia, nunca estivéramos, e xa nos coñecían e viñeron milleiros de persoas pagando entrada por vernos, que era unha cousa pois que aquí ao mellor en Galicia ainda custa entender eso de pagar por ir a ver unha orquestra, fora de Galicia é super habitual que se pague a entrada por ir a ver a orquestra, e ainda así mobilizabas a milleiros de persoas, entón é un fenómeno digno de estudio. A miña idea é pechar xa esa etapa, creo que foi moi bonita e xa está vivida. Entón, agora afronto o verán, pois imagínate, 20 anos sin ter un verán en Galicia, porque eu durante estes 20 anos só comía, dormía e traballaba no verán, comía, dormía e traballaba todos os días do verán. Entón, para min agora é, vou a poder ir ao San Xoán, vou poder ir á festa de non sei que, pero como espectadora, vou poder ir á praia, vou traballar na televisión, que afortunadamente estou na Hora Galega e disfruto moito por Galicia adiante, tamén fago actuacións en solitario, pero xa noutro formato, moito máis persoal, que eu xestiono, fago ou non fago, segundo un pouco, pois, me apetece ou quero. Entón, bueno, vai ser teño moita ilusión por vivir esta etapa porque, aínda que resulte increíble, as cousas que fai a xente normal en verán para min van a ser novas. Hoxe temos unha ferramenta maravillosa que son eso, pois, as redes sociais, que fai que a persoa que me ve, pois, que me vía en riba do escenario me poida escribir a min directamente, porque eu xestiono as miñas redes sociais, obviamente, moitas veces pregunto, pero xestionalas ti? Sí, claro, non me queda outra. Entón, pois sí que xestiono eu. Sí que me gusta manter esa comunicación coa xente que nos viña a ver na orquestra ou que agora me ven, se pon en contacto comigo pola televisión, e gústame moito esa cercanía, poder falar con eles, que me escriban, estuveches aquí, cantounos, grazas, ou mira, a ver se me... Non sei, penso que esa proximidade é fundamental e a min encántame, porque me gusta coñecer a xente, gústame coñecer as súas historias, contalas, e non hai nada máis bonito que a xente che faga chegar o seu amor. Por exemplo, o luar ten un papel fundamental, sobre todo en mesturar a música tradicional, a señora que iba co pano de cadros á cabeza, que podía estar no mesmo escenario que Janet Jackson. Programas como Luar teñen un peso importantísimo en que non se perdese, aínda que estuvese ás veces pendendo dun fío esa música, pois non se perdese. Que se pode facer máis, por suposto. Eu penso que debería haber máis música, porque tírase moito das orquestras, porque ao final a xente gusta e os resultados en audiencia están aí, non hai que negalos. A televisión ten unha labor fundamental agora a hora de ensinar novas músicas. Que se fai algo, sí, pero sempre se pode mellorar. Gustaríame pois afianzar un pouco máis o meu paso pola televisión, porque é un mundo que me encanta, son feliz sendo reportera porque, como che dicía, podo percorrer Galicia, podo coñecer xente maravillosa, podo subirme a un barco a sementar a meixa, podo ir a coñecer unha vaca como foi onte que leva o seu nome en honor a min, que é unha cousa surrealista. É dicir, o reporteirismo ten unha cousa maravillosa que é que podes coñecer a xente por toda Galicia e é fantástico porque ademais
Galicia é caldo de cultivo de xente do máis variado, entón iso é maravilloso. Gústame a música, sempre vou ser cantante, entón gustaríame xa poder facer a miña carreira coas miñas músicas, coas miñas letras, contando que a min me presta contar. Penso que por aí vai ir un pouco o grosso dos meus vindeiros anos, se todo vai ben, que será combinar a miña música coa miña parte comunicativa.